xa visto. O telescopio. Onte comprei 2 rifas nunha tómbola de Santa Comba. O premio eran 2 capóns, así que sería de imbéciles non intentalo. Pero nada, de capóns nada. Tocoume o segundo premio. Mirade pa aquí. Un telescopio. Dis que vale para ver de cerca as cousas que están lonxe. Un atraso. Unha inutilidade completa, por favor. Pero vos, que me coñecedes ben, de sobra, que xa son moitos anos, sabedes lo que vou facer con este chisme, non? Efectivamente. É un regalo, cariño, é un regalo que che fago de corazón e que me saiu por un ollo da cara, Ti me dirás para que quero eu isto. Que tan ignorantiñas aiches así a todo. Non ves que isto ten múltiples utilidades? Por exemplo, para mirar cando os corvos che andan no millo. E desde cando me interesan a min os corvos, Moncho? Que tan repugnante estás, Elvira. Ti mira, prova. Mira, que vou mirar os corvos. Mira. Vai carmucha aí. Porca esa. Estás roubando as coles a Lola do Couto, que ladrón. Ai, ven o pescadeiro que vai pillar. Ai, como se ricara que zorrona. Mira. Só falta que levante a saia e o invite a visitarse a Perrecha. Céntrate nos corvos, Elvira, céntrate nos corvos. Date calado, déixame en paz, vai falar só no garaxe. Foi coller nas mans un chisme que non vale para nada e sacarlle de inmediato unha función utilísima. Así é todo que tan práctica é a raza das mulleres, Ala chipas como. Aí estás, aí agora, ves, lambón, E o outro que? Outro, sí. Sí, aí está empinando o cóbado. Ai, que lambós. Deixadevos ver. Deixadevos chegar a casa, queres ver. Hola, cariño, que tal? Estou esfameado, teño a fame negra hoxe. Hola, mamá. Que tal, como estás? E logo, non che deron tapa na de Puscas. Que dime, aquí dis que tapa que veño directo do chollo que hai máis traballo. Ves directo da de Puscas que te acabo de ver, E levas ali 20 minutos, co cual levas 5 viños. Mamá, que saberas ti de onde ve papá, Anda, veña E aquí. ti ves de plimplarte un botellón de calimocho na leira de Milucho. Que? Pero como sabes eso? Eu sei no todo. A partir de agora, sei onde estades, como estades e cando estades. Vexo todo. E non exageraba. A espionaxe de Elvira converteuse nun problemón. Xa non para min, senón para todo o lameiro. Buenos días, señorita. ¿Puedo yo ofrecer algo? Son eu, Pusca, son eu. Carallo, Moncho. Vas rezar a novena ou... É que non quero que me vexe Elvira. Veño dar abajo da alarma porque estamos todos en perigo. Sí, home, sí. É para salvarse que hai que travestirse de vella portuguesa ou que pasa? O sacristán de Polímoro mamar o Petro de Bretiña. Puscas e Lino son moi amigos de tomar a carallada as tragedias da vida. Pero logo entenderon que estábamos ante un problema de largo alcance. Iso é imposible, Moncho. Contoumo con todo luxo de detalles, Lino. Sí, dis que lle mexan nas roseiras ao alcalde. Primeiro ataca as de atrás, as amarelas, e despois basta as de diante, as rosas. Cajontal, Moncho, por que máis queiras? Isto non pode sair daqui. Podría acabar ca miña carreira, carallo. Eu unha cousa, Lino, e logo ti por que mexas primeiro nas amarelas e despois nas rosas? Iso que tanto ten, Puscas. Ti preocúpate do teu, que bastante tes. Que polo visto jodes os quintos a Amancio. E onde sacas eso? Viu no Elvira, contoumo todo. Sí, sei que sabes por detrás, collelo o carretillo e veña, caixas de cervezas ao carretillo. E os cacahuetes tamén. Menos mal que están vos. Dixoche unha cousa, isto non se pode tolerar, Isto é un delito. Sí, seguro que Amancio opina o mesmo. Camancio, estou falando da tua Elvira, do que fai a tua Elvira. Tens que facer algo, Moncho, non podes permitir que a tua muller se convirta nunha espía, cara. Me vas matar, coño. E sabe lo que fixo esta mañá? Sábelo? Foi contarlle a miña nai que me vira sair dun bar de muchachitas. É mentira, claro. Que es imbécil. Se fora mentira, por que ia estar preocupado? Como tamén é imposible que a tua muller saiba dos meus hobbies. A non ser que alguén se fora da lingua, Moncho? Eu non fixen nada, don Anselmo. Eu non fixen nada, home. É un maldito chisme ese que non trae máis que disgustos.
Que chisme? Un chisme, un que ten ela para meterse na vida da xente e adiviñar todo canto un fai. Deus santo, Moncho. Iso é bruxería. Se por don Anselmo, Elvira xa estaría ardendo na fogueira hai 4 horas. Como se fixo polo visto sempre que as bruxas, queimalas. Pero, ao final, logrei convencelo de que había que reflexionar antes na de Puscas. Queres ser Deus, home, queres ser Deus. Estás xogando a ser Deus. Home, Deus ou o demo. Moncho, non levará o demo dentro. Sabedes, cando sinto o lume subíndolle polas pernas para non confesar todo. Pero quen quere que confese, don Anselmo? Que vai confesar? Elvira é unha lercha e unha cotilla, vale? Pero máis nada. Non, Moncho, non. Cotilla é o tipo de Wikileaks. Elvira é algo muitísimo peor. Ese ansia que ten por querer sabelo todo é unha enfermidade. Eu non quería dicilo, pero xa que me levas aí, me queda outra. Galileo Galilei. Polo visto, o tal Galileo ese foi o primeiro que dixo que a Terra xiraba alrededor do Sol. A que tal se montou, macho? Vai a Belén. Contounos Lino que se non se bota atrás queima no vivo. É o que levo dicindo todo o día. Inquisición, santa Inquisición. Non Anselmo, se o cura está de acordo, eu apúntome a queimala viva, ti que dis Lino? Home, Puscas, queimala viva no século XXI. Home, non, só se o cura está de acordo. Vamos a ver, que pinta o cura en todo isto agora? Por favor, Moncho, non pretenderás meterte nun proceso por bruxería sen contar coa opinión da Igrexa. Claro. Quietos aí. O asunto este de Igrexa dou unha idea. Elvira é moi túzara, sí, pero tamén é moi devota. Despois de moitas e múltiples investigacións que hasta falaron co Vaticano e ca curia toda esa, dixo don Gervasio que o que faz ti co telescopio, Elvira, é pecado. Pecado, pero pecado non cativeiro, é pecado dos gordos, dos mortais. Xa. Pois sabes o que lle digo ao cura? Que teña coidado e que cala a boquiña, que ben o vin o outro día pescando troitas en veda, o cura pardo da choupana. Así que don Gervasio, mellor, cremalleira. Que Elvira se meta a espía é grave, sí, pero que o noso cura párroco ande amijándose co da choupana. Amigos, o mundo tal é como o coñecemos acábase. Occidente vai xo carallo. Sí, Pusca, sí. Elvira agora tache na misa, así que podes ir roubar ya de Mancio tranquilo, sabe? Non, eu non son cómplice, nin quero partes do beneficio, nin nada. Non inventes, Pusca, por favor. Eu non va que che digo que ela está na misa e podes facer o que che dá das pelotas. Ala, veña, chao. Toma, Moncho. Non o quero ver máis. Aló? Hoxe na misa, a homilía abreu os ollos. Bueno, iso é que todo o mundo me mirara fatal. Estou querendo ir máis alá, Moncho. Estou querendo ir máis alá e iso é moi perigoso. Está por riba das leis dos homes. Pero o que é peor, tamén das leis de Deus. Tiro, Moncho. Tiro ben lonxe de mí. Non o tirei, non. Deio a Kevin. A ese non lle dá a cabeza para espiar a ninguén. Sabedes para que usa? Para mirar as estrelas. Manda gallo. Di que unha estrela calquera, por exemplo, a Osa Polar, que está a 1.000 millóns de kilómetros, dis que se pode ver a 800 millóns de kilómetros. Mira ti que avance. Avances! Mirocho, son Kevin. Mira, estiven observando Saturno e as súas lúas. E mira, non o vas querer. As lúas xiran ao redor do planeta. Sí, e o planeta tamén xira. Pero mira unha cousa. Saturno xira tamén ao redor do Sol. Sí, e polo tanto, iso quere dicir que nós tamén xiramos. Que? Mirocho, non me berres, Non me... Mira, escoítame. Non me berres, Non me... Mira, por si muove, por si muove. O chiringuito. É moita calor que vai, Esta merda de cambio climático está se cebando con lameiros. Bueno, carallo, calor sempre fixo. O que pasa que agora, como a internet, hai a meteoralicia que che digo da sensación térmica, esas caralladas, parece que fai máis, pero... Cala a boca, cala a boca. Ven, pon algo fresco que... Non podo máis, Vamos a ver. Aí ten.
Caña de ervas. É o máis refrescante que pode haber. Pero que faz, payaso? Caña de ervas. Estou morrendo da calor a ti, caña de ervas. Cuidado, que isto é un bar. Se tes ganas de auga, vas a fora beber ao pilón, entende? Non se para, Caen os paseriños. Da praza ata aquí 2 gatos mortos e un can agonizante. É moita calor que vai, home. Bueno, carallo, outra vaca no millo. Non será pa tanto. Tranquilos que vou sacar os callos. Non me buscas. Para un tempo como este deberías de cambiar a tapa de callos por algo máis fresco. Eu que sei, mi saladilla. Que dixeche, Lino? Que dixeche? Ti non sabes que esa palabra está terminantemente prohibida dicila neste bar? A palabra ensaladilla está prohibida na de Puscas desde o día en que casi o meten en Teixeiro por intoxicar un autobús de xubilados. Pois se non queres facer ensaladilla, se non queres facer iso que ti xa sabes, polo menos mételle xeo a caña, carallo. Claro, o xeo é barato, aí estarás de acordo, Pusquiñas. Así? Que tan inxenuos sodes, carallo. Vos parecemos que o xeo cae do ceo, que pasa? Penso fai falta unha máquina, cubito machín. Sabedes, igual un ollo da cara. E a vos que vos parece? Que eu son o nazis ou que? Deixase de tonterías e comedemos callos, entendido? Venga. Vou ir mirar polos gatos eses que non se perdan. A posible solución á baja de calor que asolajaba Lameiro apareceu onde menos o esperaba. Manda carallo, Na miña propia casa e de boca de Kevin José. Pois mira, tocoume nunha rifa que organizaron ante ali, A verdade é que é o mellor sitio no que estive na miña vida. E teño un nome en inglés caralludo. Chámase O Chiringuito. Chiringuito? E onde dis que está? Pois está ali na curva do río Regato. Bueno, botaron ali un camión de area e aquilo parece unha praia destas das películas. Está preciosísimo. Tapas poñen? Sí, poñen ensaladilla. E además teñen unha máquina de xeo xigante. Está ali, está todo frío. Non é que non me fíe de Kevin, por favor, pero preferín facer algunha outra pesquisa antes de poñerme a soñar con ese paraíso. É un establecemento de categoría, Moncho. Montou no meu compadre Alvarito inspirándose nos famosos chiringuitos de Saint-Tropez. Ajá, está ben. E mira unha cousa, pode ir calquera ou como é iso? De momento, sí. Estamos pensando en instalar unha política de socios, pero iso máis adiante. Iso sí, exiximos que a xente vaya vestida dunha maneira axeitada, ti xa me entendes. Pois non, a verdade é que non entendo. Que hai que ir en bañador ou que? Non sei se a sortera, Moncho, que non é un chiringuito de Marbella. Categoría, Moncho, categoría. Mira por aquí. Que che parece? Bermudas, Moncho, Bermudas, estilo. A Saint-Tropez, la gente si quiere perder. En baile twist, la luna nessuno la quiere. Polo visto, eses pantalóns tipo bombachos chamanse agora Bermudas. A ver, eu inmediatamente puxen rumbo ao feirón máis cercano a facerme con as miñas propias bermudas. E cuidado que non fun o único, no. Sí, pero mira, escoita, Milucho, mira unha cousa. Faz como a min, compras as bermudas máis grandes. Sí, as máis grandes que... Sí, as máis grandes que haxa. Non ves que estamos na idade de dar o estirón? Non sei, Lino, non sei. O de conservar a metade do uniforme non o vexo claro. Que queres que che diga? Moncho, unha cousa é o estilismo de verán e outra non respetar o servizo de correos. Eu vou de uniforme sempre. A nova moda das bermudas calou moi fondo en Lameiro. Que maravilla. Claro que había que ser discretos porque aínda seguían quedando integristas da vestimenta clásica. Pues non sei que pasa que anda medio Lameiro cos calzoncillos eses de colorins. Tu asco me dá a min a trapallada esa toda dos hippies. Bueno, serán peregrinos, serán peregrinos. O europeo sempre lle reinou moito o nudismo. Pois xa poden ser o que sean, que vos digo unha cousa. O primeiro que entre por esa porta me fai de Dios parto os morros. Nesta casa non se sirva a nadie en roupa interior, E fala moi ben, Puscas. Hai que manter un algo de decencia. Se non que iba a ser isto Ibiza. Pusquiñas, falando de outra cousa, non? Si quedarán por aí uns calliños, Pois hasta me parece que se rasca un pouco a pota e ainda vos saco unha tapa. Esperade que vou a... Que é moita hora.
chega a saber que frecuentamos outro bar e aínda por riba en Bermudas, mátanos a paus. Por sorte, ele hasta non sale detrás da barra, así que non había problema. El seguiu ali, ancorado no seu atraso dos callos requentes, e mentres nós, alá, living la vida loca. Pois o mellor foi cando Lino se tirou de cabeza no rigorera dos cubatas. Pero non foi o mellor. Mellor foi o concurso de saltos en pomba, Ainda de tirarse do Hortenso. E logo o concurso de Bermudas molladas, o cookie de empatía na marca de Carmancha. Pasamos o mellor verán da nosa vida, amigos. Foron 2 semanas, que é o que durou a Bran en Lameiro. Pero que 2 semanas, perita. Pasámoslo a tope. Majo é que, como xa din que refresca hoxe, temos a festa de fin de temporada. Bueno. A ver, repaso final. A Nivea, quen leva a Nivea? Eu, e máis 2 tapers, levo un con concretas e outro con filete panao. Correcto, Kevin. Eu tiño aquí o calimocho e máis a táboa de surf. Para que queremos la tabla esa? O que? Para que vai ser Elvira? Para apoiar o churrasco. Ah, no, sí. Que? Veña, marchamos. Veña, arrancando. Escolle. Espera un momento. Sí. E Puscas, diximos por ali. Que lle dijo? Dille que non estamos na casa e que vamos todos en Santiago. Vale, correcto. Como lle vou dicir que non estamos na casa se estou falando polo teléfono da casa, payaso? Pois non sei, dille que... Dille que temos la gripe. Vale. Puscas, estamos horribles, home, estamos ca gripe, si, agarrounos así onta todos, bueno, horrible, non íamos poder pasar porque, non sei, Lino está horrible, bueno, está para calquera hora, si. Non me extraña nada mucho, non me extraña nada, porque eso pasa vos a vos por andar sempre como andades, medio en pelotas. Ou non ves os futbolistas, que cada 2 por 3 teñen gastroenterite. Mira, Juti, Tristán, esta xente andaba sempre mal. E esa é a culpa do pantalón corto, que é moi enfermo. Moi enfermo, Moncho, moi enfermo. Moncho! Carallo, debeuse desmaiar por causa da gripe. Non vos vou mentir, amigos, a cousa non saiu ben. De feito, pasamos un frío de carallo, pero é que é normal. É normal, pois xa non está o tempo para chiringuitos. Xa parece que quere chispear, non tan sus días, xa quere refrescar, ben axiada polas mañás. Agora está o tempo para ir a de Puscas e mandarlle uns calliños, Está tempo de cocido, de castañas, de fabada. E que me decides, Entereime de que es aficionado a montar un bar de verán e díxeme, Puscas, ti sempre fucho o hosteleiro número 1 en Lameiro, tens que reaccionar. E que, caga ou non caga polo chiringuito do río, Está ben, pero non é iso, Pusquiñas, é que... É unha cuestión de calendario, Puscas. Non ves que xa non é tempo de praia, non? O frío que vai, carallo. Frío que ides ter agora, cando provedes a miña... ensaladilla. Si, mirei o espello do váter e díxeme, Puscas, non podes deixar que a salmonela domine a tua vida. E atrevinme. Vou por ela. Ides a probar, se veredes. É unha delicia. A veredes, esperad. Rapaces, traio noticias frescas. Pero mellor controlas fora, don Anselmo, que hai que marchar daqui canto antes. Ora non, imos o chiringuito de Alvarito, xa veredes que confortable. Bueno, pois imos alá porque eu ven coa salmonela a tope, ven. Aquí está, Moncho, Lino, saladilla. Enteño xeo. Como esperen por nós, a Puscas caduca a ensaladilla 1000 veces. Non sabedes o sitio que montou Alvarito. Que taberna, amigos. Chámase La Parranda Gallega. Que sitiazo, Champions League. Mirade, lareira, fume, viño de pipos cun embudo, castañas, chourizos oteando. Unha maravilla, amigos, unha maravilla. Bueno, é o mellor. Ao entrar, mándache sacar os teus zapatos, Si, tes que sacar os teus zapatos e poñer isto. Mira pa aquí. Que clase, que estilo e que elegancia. Como os xaponeses, Ogo, arigato. A profesora particular. Veño de falar ca titora de Kevin e díxome que o rapaz era un caso perdido. Descubriu a pólvora, por Dios. E recomendoume que buscase un profesor, alguén que lle dese unhas clases de reforzo. Pero, o carallo, onde atopo eu un lameiro, alguén que queira dar pasantías.
Moncho, home, se queres, a mí non me importaría darlle unhas clases ao Kevin, Busquiñas, agradezo a intención, home, pero alguén que escribe na pizarra tapa de callos con 4 faltas de ortografía, queiras que non, a mí non me dá moitas garantías como mestre, pero... Bueno, para ensinar 4 cousas da vida non fai falta ser poseta, cuidado. Que eu podería ensinar a ler as horas, a aprender a entender os horarios de autobuses, a unhas nocións básicas de higiene para que non faga o ridículo na mili, pero ti verás. Os días, cabaleiros. Busquis, ou un brandy. Que se coce na sempre noble, leal e valerosa vila de Lameiro. Pouca cousa, don Anselmo. Eu estou algo preocupado, porque non dou topado a ninguén que lle queira dar unhas clases, unhas pasantías ao meu rapaz. Que queres? Un profesional capaz, competente, con moitos anos de experiencia no ensino. Home, eu conformábame con alguén que non cometa 4 faltas de ortografía en 3 palabras, pero se vostede coñece algún profesor cualificado, cuidado, Despreocúpate, Moncho. Teño a persoa ideal para darlle clases ao teu fillo. E tiña. Mestra titulada, moi estricta e con moitos anos de experiencia. Eu non sabía eu que vostede fose mestra, dona Hortensia. Pois sí, e seguiría o sendo se non fose por Durruti, apasionaria e todos eses roces que me afastaron do ensino. Maldita república, cagonera a nai que parir. Claro. Así que vostede leva desde a república sen dar clases. Non. Despois do alzamento reincorporeime uns meses, pero eses tibios da falange non lles pareceu ben que marcara con ferro as mozas que bailaban o agarrao. Así que me prexubilaron. Vai a injustiza máis grande así e todo, Iso digo eu, e agora se sorprenden de que as praias estean cheas de candongas en monoquini. Se me tiveran feito caso no seu momento. Que é monoquini? Date calado, nene, deixa falar a xente que sabe, date caladito. Non, Moncho, non. O rapaz pregunta porque ten ansia de sabedoría. Eu estou aquí para modelarlle o cerebro e a mente como Deus manda. A ver, Kevin José, collo pizarrín e imos comezar polo abecedario. A ver, pode parecer que dona Hortensia estea un pouco desfasada como mestra, pero dígovos unha cousa, confío moito máis nas técnicas de ensino da vella escola que nas de todos estes pedagogos que hai agora. Bueno, e a ti pasaba de todo, xeografía... Ao levante da pérfida Albión sitúanse os territorios glaciais e ignotos habitados por eses xigantes hiperbóreos aos que chamamos nórdicos. Matemáticas... A finca ten 8 ferrados e vale 350 reais. Canto vale cada ferrado? Don Hortensia, os ferrados de Lameiro de Santa Comba. Ferrados de Lameiro, que son os que valen. O demais son invencións de ignorantes paifocos que non saben medir con xeito. Historia... Entón os bolcheviques raptaron a familia imperial e así se fixeron con poder na Rusia. E que pasou co zar? Matárono? Non hai un acorde unánime entre os historiadores porque son acontecementos moi recentes, pero eu confío en que o zar Nicolás reaccione e acabe con Lenin e o terror dos soviets. Oxalá, don Hortensia, oxalá. E, por suposto, religión, que, segundo dona Hortensia, comprende 4 materias en sí mesma, que son catecismo, historia dos mártires da Igrexa, historia da fe verdadeira e xeometría. É o infame Lutero, contradecindo as ordes do Santo Padre, traduciu a Biblia ao alemán, co fin de confundir as almas piadosas que ata entón se guiaban polas nobles ensinanzas da Igrexa de Roma. Malachispo o coma! E non me digades por qué, pero o cerebro do meu Kevin, que ata agora era unha pataca impermeable á entrada de ensinanzas, empezou a absorber todos os coñecementos que dona Hortensia lle daba como se fose unha esponxa. E moito peor que o infame Lutero foi o abominable Calvino, que postulaba a predestinación negándonos a salvación da alma a través do exercicio do libre albedrío. E arda no inferno el e as súas infames ideas. Eu non entendo nin papa, Agora, dá gusto oílo falar, E ata parece que sabe do que fala el mesmo.
Non sei, Moncho, a mí non me gusta ver o neno así. Pero, Elviriña, agora que ten uns coñecementos e unha cultura e un saber estar, por favor, agora está ben. Pois eu prefería antes cando era un túzaro, polo menos era un neno normal, que ora te dá un pouco de medo, cara. Carai, o caso é estar non contentos con nada, que xa é burro porque é burro, que xa é listo porque é listo. Non sei, Moncho, ademais a min pareceme que todo iso que lle está ensinando Dona Hortensia non lle vai valer para nada. A ver, cariño, pode que as ensinanzas de Dona Hortensia estean algo anticuadas, non che digo que non, pero tampouco cambiaría tanto o mundo nos últimos 10 anos, digo eu. Pois mira, mañán imos sair de dúbidas, que empezan os exames. Pero, Kevin, como que non acertaches ninguna soa pregunta? Seías preparadísimo. E me preguntaron cosas que nunca escoitará na vida. A ver, déixame ver, sí. Que un kilobite, kilos, centímetros. Pero desde cando usamos no noso país o sistema métrico decimal? O ben que íamos nos co Ferrado e Carlibras, Canto tarda a Terra en completar unha órbita ao redor do Sol? Ala, xa sabía eu. Que burrada, que chaladura. A Terra dando voltas ao redor do Sol. Xa sabía eu que os copernicanos acabarían metendo as súas teorías nas escolas. Todo disparates, un detrás do outro. Non, Kevin. Se cadra o meu tempo xa pasou. Parafraseando meu querido Chesterton, o mundo era bello cando eu era nova. Pero agora o mundo remozou e eu xa vou bella. Non diga iso, Dona Hortensia. Vostede foi a mellor profesora que tive na miña vida. Kevin, falleiche. Vas ter que buscar unha mestra máis moderna. Vaya, para unha vez que o rapaz ten algo de ansia polo estudio, resulta que todo o que aprendeu non vale para nada. Xas, lástima non ter nacido naqueles felices tempos do oscurantismo, Seguro que chegaba a presidente da Inquisición. En fin, agora a buscarlle outro profesor para as clases de reforzo. A ver a quen atopo. Bueno, moi ben, Kevin, pois vamos a empezar polas clases que normalmente lle gustan máis a todo o mundo. Elas. Polo recreo. Non, vamos a empezar polas clases de higiene e educación sexual, vale? Vale. Hai que recordar sempre unha cosa moi importante, que a muller é gloria bendita e está no mundo para alegrarnos o ollo, entendes? Ou corpo enteiro se temos suerte, vale? Sí. Ben, pero tamén hai que recordar que é un foco de infeccións. Entón, sempre antes e despois de estar cunha femia hai que botar desinfectante nas nosas partes, entendes? Sí, pero que desinfectante? Valdría calquera da farmacia, pero, por exemplo, ladillol, apunta ladillol. Ou facer como fago eu, unhas fregas con xenebra ou con caña branca, pois eso debería valer. Vale, é que non sei, é que nunca estive con unha muller, Puscas. Non te preocupes, porque todos os consellos que che estou dando valen tanto para cando estás cunha femia da nosa raza ou cando estás con calquera outro bichería, o que sei, unha ovella, unha cabra, un jato, sabes, calquera cousa. Ben, vamos tamén con uns apuntamentos da anatomía. Partes do aparato reproductor feminino. 4 partes. 4. Aleta, contraaleta, peptilla e pajareta. Vistes como atende? Se a culpa non é do rapaz, home, a culpa é dos profesores que non saben facerlles atractivas as materias aos alumnos. Lástima que as pasantías de Puscas tampouco lle vayan valer ao rapaz para pasar de curso, pero o importante, amigos, non son as notas. O importante é que aprendan.